A Vicerrectoría do Campus de Ourense ten convocada unha nova edición das axudas a proxectos de persoal investigador na etapa de formación postdoutoral do Campus Ourense Campus Auga. A súa finalidade é contribuir a potenciar as liñas de investigación do proxecto de especialización do Campus de Ourense acreditado pola Xunta. A iniciativa está financiada no marco do convenio de colaboración existente entre a Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional e a Universidade de Vigo para o desenvolvemento de accións estratégicas no Campus Auga 2024-2027. A dotación da convocatoria é de 60.000 euros, sendo a subvención máxima para cada proxecto 10.000. As axudas, tal e como se recollen nas súas bases, preténdese que sexan unha vía de retención de talento para que o persoal investigador novo, con relevantes e innovadoras contribucións científico-técnicas, teña a posibilidade de liderar proxectos como investigadores e investigadoras principais e adquira as competencias e capacidades que lles permitan obter as acreditacións e axudas que posibiliten a súa estabilización en organismos de investigación. Ademais, a convocatoria quere contribuir a reducir o desequilibrio entre homes e mulleres adicados á investigación no sistema universitario galego. Pode solicitar estas axudas o persoal investigador que cumpra cos requisitos establecidos na convocatoria e que forme parte dun grupo de investigación adscrito ao Campus Auga. Entre estes requisitos, o investigador ou investigadora principal debe estar en posesión do grao de doutor e manter unha relación contractual coa Universidade de Vigo con centros do Campus de Ourense Campus Auga na que a súa finalidade primordial sexa completar a súa formación investigadora postdoutoral.